me invitó, eso non só por ser escritora galega en Londres, sino porque a miña última obra publicada, A Veiga como un tempo distinto, que foi publicada por Xerais hai uns 8 meses, pois trata do tema dos galegos en Londres. É unha historia pois ambientada nos anos 60 e 70 en Londres, que trata da historia de dous emigrantes galegos aquí, bueno, xa vos darei algúns datos máis adiante. Bueno, esta novela empecé a escribila hai uns 2 anos. Unha das primeiras cousas que fixen foi ver como o tema da diáspora galega en Londres fora tratada na literatura galega por outros escritores. Atopei cousas, non moitas cousas, pero si moi interesantes. A primeira testemunha literaria da diáspora galega en Londres é, se non me equivoco, o libro justamente Galegos de Londres, de Carlos Durán, que xa sabedes que está aquí, publicado no 78, creo, sí. Xa moi recentemente, nos últimos 10 ou 15 anos, pois está A Zeta, de Xesús Fraga, que, bueno, sabedes que o título reproduce e escrito a típica guía londinense. Xeliz de Toro tamén escribiu unha novela titulada Os saltimbanquis no paraíso, que tamén está parcialmente ambientada en Londres. Bueno, entón, eu cando descubrí estas obras, cando leí estas obras, vi que sí, que había precedentes na literatura galega da diáspora galega en Londres, pero pareceume que había moitas máis posibilidades e moitas máis vías que explorar. O sea, non quedei con sensación, bueno, este tema xa está tratado, vou buscar outra cousa, no? Sino que todo o contrario, non? Vi que había, pues, seguía habendo moito campo por descubrir, e sigo habendo. Bueno, cando escribí a novela, pois,